O mellor do panorama musical clásico estará en Lugo ao longo desta tempada. Desde o vindeiro 17 de outubro ata maio, 11 concertos en vivo porán a Lugo no mapa musical nacional e internacional. Deputación e Concello colaboran coa Sociedade Filarmónica de Lugo a facer isto posible. Creemos que as administracións temos que estar moi implicadas en achegar ao público a música clásica e creemos que, ademais, isto é máis importante se cabe cando se leva a cabo unha programación de tan altísimo nivel en cidades como poden ser a de Lugo. A Filarmónica Lucense leva xa 71 anos programando concertos en vivo para chegar a música clásica á poboación, unha cita imprescindible na cidade. E, bueno, pois as administracións colaboramos no sentido económico de que tamén facemos que sexa posible que así a cidadanía lle chegue a un precio máis asequible e que poidan gozar todas e todas de música de calidade. O prezo das entradas para os non socios da Sociedade Filarmónica oscilan entre os 10 e os 20 euros, aínda que nenos, estudantes, universitarios e de conservatorios teñen a entrada gratuita nesta tempada de concertos que cualifican de ambiciosa. Máis ambiciosa que as anteriores incluso, as últimas, podedes ver no programa que son dos 11 concertos, 5 orquestas, 3 sinfónicas e 2 orquestas de cámara, máis unha banda sinfónica, máis grupos de cámara. A tempada comezará o vindeiro 17 de outubro coa Real Filarmonía de Galicia, ás 8 da tarde, no Círculo das Artes.